Aínda que con máis retraso do previsto, esta é a nova imaxe da Praza de Abastos de Vilaxoán. A reforma das instalacións supón un gran cambio no interior do mercado. Hoxe os operarios daban os últimos retoques a unha actuación na que o Concello de Vilagarcía investiu uns 200.000 euros. Creo que é un cambio radical que o que fai posibilitar que teñamos unha Praza de Abastos de Vilaxoán máis atractiva e que estou convencido que iso vai a provocar que moita máis xente veña a mercar aquí a Vilaxoán. Coa transformación do mercado non só haber espazo para as tres praceiras que a toda agora tiñan aquí o seu posto, tamén se vai montar un de comida xa preparada e ademais van quedar dispoñibles outros 3 mostradores que, agardo o alcalde, outros negocios vayan ocupando logo desta reforma. Estaríamos encantados de que aumenten o número de vendedores da Praza de Abastos. Eu creo, ademais, que esta actuación o vai a conseguir. Non é o mesmo traballar nun entorno como este, que parece que desperta alegría, que non as zonas evidentemente máis arcaicas ou máis vellas. Unha vez rematado o grosso da intervención, agora queda pendente a instalación do novo mobiliario e maquinaria pro que o goberno local quere contar coa opinión das praceiras. Elas, por certo, pídenlle ao Concello que o seu regreso se faga con tranquilidade. Vamos a darlle a oportunidade que é algo que nos pediron as praceiras, que fan este traslado sen prisa, con tranquilidade, con comodidade para elas, evidentemente se busca unha solución para un momento que para elas era difícil, pero nos piden que se faga esa transición con tranquilidade e o vamos a facer. Di o alcalde que están desexando reabrir a Praza de Abastos de Vilaxoán, pero polo de agora resístese a dar unha data concreta de cando vai ser efectiva esa posta en funcionamento. Nestes momentos, á espera de que se poidan incorporar novos negocios, o mercado contará cunha peixería, unha froitería e unha carnicería que incluirá esa zona de comida xa preparada que anunciaron hoxe.